quedamos a golpe de timbre na Praza da Peregrina con esta reivindicación e ainda continúan, digamos, saudándose entre eles os usuarios, as familias, a xente que traballades en Amencer a Espace. Noraboa e nada, agardamos que vos chamen pronto para resolver esas reivindicacións. Oxalá, moitísimas gracias por darnos voz nestes micros. Gracias a vostedes. Temos aquí unha visita ilustre. Pois eu sí. viñen aí vestido de calquera cousa, con 4 trapiños que me quedan fantásticamente igual, pero se o chego a saber... Preparabaste un pouquiño máis, non? máis. Non, pero ademais nesta visita que é moi ilustre que temos unha coñecida... Sí. Que non nin nos está a mirar, non nos fai nin Que caso. va, Pilar Ponte chega por esta aquí, pasa nin de nós. caso. Esta chega por aquí, moito aberto o pechado, pero despois chega por aquí, nin caso nos fai. Sí, moito escoito, pero non nos mira. Hola a todos. Que tal? Sí. Pilar Ponte, que temos por aí? Bueno, Pilar Ponte, dende que recibe medallas honoríficas, pois tampouco... Bueno, temos uns consellos, logo a ver se convencemos a Pilar Ponte e nos conta que está facendo toda esta rapazada foutada aquí esta mañá na radio, neste Galicia por diante. Galicia por diante. Todo o que pasa aquí e agora. Cando nos achegamos ao mediodía, imos coas oportunidades para hoxe. Venga, Gadis, o prazo non é un problema. Nas nosas oportunidades de hoxe temos... Na carnicería, burger meat de tenreira e porco picada. Elaboración propia, kilo 7,25 €. E na panadería, empanada de polo con champiñóns, atún, bacallau ou carne, peza 500 gramos, 2,95 €. Gadis, en confianza. 40 anos, Radio Galega. Onde estás ti? Hai persoas con enerxía propia que iluminan o mundo. Coñécense porque transmiten optimismo a quen as rodea. E tamén porque aforran e consomen enerxía de forma máis eficiente e iso fainas máis felices e o planeta tamén. O autoconsumo cambia a túa vida e transforma a enerxía de todos. Únete ás persoas e empresas coa súa propia enerxía. Cada vez somos máis. IDAE, Goberno de España. A maior LAN Party galega celebra o seu 25 aniversario como punto de encontro coas novas tecnoloxías e faino cunha cita moi especial. A Xuventude Galicia Net, Intermax, AI e Vision, centrada na inteligencia artificial e cunha área expositiva deste sector. Participa como inscrito do 10 ao 12 de outubro ou visita os 2 primeiros días na Feira Internacional de Galicia Banca, Silleda. Centro Galego de Estudos Infórmate. Publicada no Doga de 30 de setembro a convocatoria de 201 prazas para traballar nos sergas de calefactor, conductor, electricista, fontaneiro, mecánico, telefonista, lavandeiro, pasador de ferro, cociñeiro e pinche. Se che interesa, actúa urxentemente. Xa está aberto o prazo de presentación de instancias ata o 14 de novembro. Amplía a información sobre as probas e os requisitos visitando os nosos centros na web informateoposiciones.es ou anotándote as nosas sesións informativas gratuitas online. Infórmate Oposicións, xuntos para facelo máis fácil. Dentro de 100 anos xa teremos pisado Marte unhas cantas veces. Ou a ONCE sacará un cupón con sistema de aviso por se che toca. E falando da ONCE, seguiralles prestando os seus servizos de rehabilitación aos milleiros de persoas que cada ano perden a vista para que poidan recuperar a autonomía persoal e desenvolverse na sociedade como aún máis. Xa se sabe que no futuro van cambiar cousas, pero por moito que cambien as lotarías da ONCE, haberá algo que seguirá igual, que cada vez que xogues farás que milleiros de persoas con discapacidade teñan unha vida mellor. ONCE, agora e sempre ben xogado. Xoga responsablemente só se es maior de idade. No meu día a día o cuidado do gando é esencial. O seu benestar reflíctese nos produtos de calidade que chegan á cidadanía. Ofrezo o mellor, por respecto ao medio ambiente e á saúde de todos. Rural. O valor do bo. Quedo no campo. Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación. Goberno de España. Galicia por diante con Kiko Novoa, na Radio Galega e a galegaaudio.gal. Pero non quedou ninguén, Ribeira. Ti, Pilar Ponte, non te acordas que cando se pon a luz vermella non se fala? Tú non... Ti és unha profesional dos medios. Pilar Ponte. Pilar, que tal? Hola, moi ben, Kiko. Canto tempo? Pois xa ves, aquí hoxe veño moi ben acompañada. Super acompañada. Super acompañada. Vimos coas clases de primeiro ESO A e primeiro SC do IOS número 1 de Ribeira. E os de B?
Cala, que hai conflito. Que pasou cos DB? Quedaron estudando matemáticas. E os DB, que pasa? Que aquí os grupos só poden vir de 50 persoas. Entón, entón foi culpa nosa. Sí, que puxemos o límite. Culpa vosa, porque É o límite de 50. Nos queríamos vir con todos xuntos. Pero xa nos dixeron, só 50 é só un pase na mañá. Entón, temos que... É un pase, non? Isto parece como o cambio de non garda. pensamos en facer un negocio, meter por detrás a xente. É que vos cotizades moito, E cobrar aí por... Cobrar, se queres... Se queres o pase oficial de 50 persoas, pero logo un pase... Para pedir o segundo pase, resulta que xa nos dixeron que no primeiro trimestre nada. Segundo ou terceiro. Fala connosco que por un módico prezo. Nada, xa 3 euros cada rapaz. Me metedes aí un enchufiño para os rapaces de primeiro de eso de Ribeira. Os de primeiro B, pobres que quedaron. Os de B e os de D. E os de que? Os de D. Os de D. Ai, tamén hai D. Tamén hai D. Claro, tamén hai D. Pero que hai ata Z? No, Z non. Moita rapazada me parece a min. Canta rapazada aí en Ribeira, non? Sí, bastante. Hai moitas persoas. Non perdedes o tempo, moitas ali persoas. tampouco. Porque non é o mesmo que rapazada persoas. Óscar, profe, momento de dicirlle aquí a Cristina que siga facendo podcast. Por favor, Cristina, botamos de menos nas ondas, os podcasts. Bueno, pois faime por lo moita menos ilusión. Pilar, eu somos fervientes seguidores. Queremos máis podcast de Cristina. Eso, por Dios, pero xa. Pois mira, isto xa me motiva para poñerme. Son chulísimos. Se alguén non nos escoitou, que vaya a galega.gal, a galegaaudio.gal e busque o podcast de Cristina, que é maravilloso. Todos xuntos, superando a ficción, temos que dicir todos xuntos, ten que ser un clamor. Eso mismo. Superando a ficción, superando a ficción, superando a ficción, Vou meter que poñer a traballar esta tarde xa. Sí. O pobo pidió, Sí, pedímolo. Bueno, quen quere ser locutor, locutora, xornalista de mañana? Yo non, será eu. Soy yo aquí. A ver, un rapaz e unha rapaza. A ver, quen se poña aquí primeiro. Tes aquí a Sabela preparada, A ver, que fale Sabela. Abre o micro aquí a Sabela, a ver, Sabela. Ui. A ver. Hola, Sabela. Hola. Contanos un pouco, en que curso estás? Isabela. Isabela. Hola. Isabela, que estudas? En que grupo estás? Estou en primeiro da EFO. En A ou en C? En A. Tiveche sorte non estar en B, porque senón que estaríades facendo no cole, que estaríades facendo agora? Ahora crexo que estaríamos no recreo. No recreo? Sí, creo, non sei agora. Nin tan mal. No, nin tan mal, sí, quedarían 10 minutiños de recreo neste momento, sí. E aquí os profes, Óscar, de que das clase, Óscar? De que dou? Biología. Biología e xeoloxía. E xeoloxía. Moi bo, profe, din por aquí. Sí, a ver, vente por aquí. A ver, vamos a sacar os trapos sucios dos profesores. Por que bo, profe, Óscar? Sempre nos deixa falar moito e non nos berra tanto. Bueno, pero falar de biología. Tanto como Pilar, queres dicir, non? Non. Un pouquiño menos que Pilar. Nos pega. Pilar con moitos negativos, atención. Nos callamos. Escándalo en Ribeira. Sí. Bueno, motín aquí. Óscar non nos sobreexplota. Óscar non nos sobreexplota. Atención. Pilar. Qué grande. Vale. Estamos tomando nota. Tampouco é necesario. A ver, temos aquí outro que quere falar. A ver. Que tal se porta Pilar? Ben. Bueno, que conste que Joel ten o récord... Fala polo micrófono, que se escoita sempre moito mellor. Joel ten o récord de oracións por decir yo. Pero récord de oracións que? No, oracións que poidan sair nun medio de comunicación, oracións inteligentes. A ver, cando falamos castelán na clase, ponos oracións. Están adoutrinando en Ribeira, que vergonza. Imagínate, un leva 12 oracións, pois o seguinte que fale en castelán leva 13. Ese tomas chicle 5 oracións. Chicle compensa. É mellor comer chicle que dicir yo. E si dis yo cun chicle na boca? Xa non saes do cole na vida. Esta me experiencia. Se tes chicle... A ver, como te chamas ti? Momento. Roque, a ver. Se non o traes un día,
vaise multiplicando ata chegar a moitos números. Tremendo, amigos, acabamos de destapar a exclusión mundial no Galicia por diante. Un reforzo mediante oracións, é unha práctica. Vale, como son os rapaces? Como son os rapaces de Ribeira? A ver, maravilloso. levas este primeiro ano, non? Bueno, eu traballara xa neste instituto hai 20 anos. Entón volvo ás orixes. Maravillosos. Xa. Temos menos un alumnado este e aquel, magnífico, sí. Menos os que se queixan da profe de galego, os demais, maravilloso. Óscar, como son os alumnos de Ribeira? Eu tamén, é o primeiro Momento, ano. que está falando Óscar. É o primeiro ano que estou aquí e a verdade que eu estou encantadísimo. Son rapaces xenais, maravillosos. Ti de onde es, Óscar? Eu son de Noia. Sí, e bueno, pois xa digo, encantado de ser profe destes rapaces e bueno, de traballar no IES número 1, verdad? De momento estamos encantados. Vamos ben. Sí, Tamén acabamos de empezar. O curso acaba de empezar, claro. Cando cheguemos a xuño, volvemos a falar. Falamos en maio, a ver como vai a cosa. Claro. Bueno, a ver, alguén que non falara, imos facer unha experimentación, porque temos aí unha compañeira, Susana Ares, que está en Vigo, que quere contarnos unha historia. Sabedes que aquí na radio nos gusta contar historias, escoitar voces, porque claro, se quedamos calados na radio isto sería tremendo, non? Imaginades. Entón necesitamos alguén afoutado, afoutada, que queira darlle paso, saudar a Susana Ares en Vigo. Alguén que non falara por aí. A ver, por aí atrás, aquí la rapaza, vente por aquí. Toma, Dis, toma. Ven por aquí. Como te chamas? Julia. Ti estás en A ou en C? En A. Que son mellor os de A ou os de C? Moi difícil. Moi difícil, Moi vale. ben, moi ben. Mira, Julia, tens que darlle paso. Fíxate, temos aí o nome da compañeira que está nesa cidade. E de que equipo és ti? Eu. Sí, non és de ningún equipo de fútbol. É do Depor. Do Depor. No, do Celta. Exactamente, senón tampouco Todos somos do entraría. Depor. Casi todos. Quietos parados. Uy, o que aquí hubo quen dixo a la Madrid, oracións para o que diga la Madrid. Eso. Eso, oracións. Oracións. Oracións Quietos parados. Pilar, cinco oracións. Hola, Susana Ares de Vigo, que queres contarnos? Di, algo así. Hola, Susana Ares de Vigo, que queres contarnos hoxe? Hola, que tal? Bueno, pois en primeiro lugar quero saudarvos a todos os que houbo sorte e estades aí, porque xa escoito que hai houbo moita moitos xente. compañeros que non puideron, así que, bueno, bicos para todos e un saudiño. E non queirades ser xornalista. Os debes estamos escoitando? Non. Non, seguramente non. Seguro que non, que están en clase. Claro. Que está pasando en Vigo, Susana? Bueno, pois estamos diante de Conxemar, diante da entrada principal de Conxemar, que é pois o primeiro gran evento que se fai aquí na cidade de Vigo dende a chegada dos Uber, dos que xa falamos non en tantas ocasións de que están facendo pois eses traxectos que son ilegais porque están facéndoos dentro da cidade. E onte precisamente co comezo, coa inauguración desta gran feira dos produtos do mar conxelados, pois estiveron facendo, a policía local estivo facendo controis, estivo pois peiteando un pouco as entradas, os accesos aquí a este IFEBI de Vigo e pois atoparon pois a estes Uber que están facendo sen permisos en a súa autorización pois estes traxectos. Os taxis, bueno, pois como xa contábamos hai meses, non, pois están moi molestos con todo isto. Onte comentábannos que fixeron controis, puxeron 4 denuncias, dous deles foron dous dos vehículos foron inmovilizados e foron trasladados a eses vehículos foron trasladados ao depósito municipal porque eran reincidentes, xa fixeran pois estes traxectos que son urbanos, eles poden facer traxectos interurbanos pero non urbanos, fixeran xa estes traxectos, detectáranos e agora pois como son reincidentes eses vehículos, a policía local o que fai é leválos directamente a ese depósito municipal onde quedan inmovilizados. Agora a policía local, a primeiras horas cando chegaba eu aquí a esta rotonda onde chegan todos estes taxis, pois dicíanos a policía local, as patrullas que estaban aquí, que non detectaran pois ningún destes vehículos, ningún destes Ubers facendo eses traxectos, pero acábame de mandar, por eso estaba cunha orella posta nos rapaces e noutra no móvil, porque acábame de mandar un taxista que coñecemos, pois acábame de dicir que sí que houbo xa algún destes infractores outra vez novamente hoxe, precisamente pois foi a Garda Civil o que lle deu o alto, bueno, que lle explicou que non
non poden circular, facer eses traxetos, por exemplo, si poden vir pois dende Mos ata Vigo, pero non vir pois dende Gran Vía ata aquí, ata o recinto IFEBI. Bueno, volvimos falar hoxe cos taxistas, bueno, pois siguen preocupados, indignados, e imos escoitalos. Home, a min pareceme que tiñen que ter unhas normas igual que temos nós. Penso que eles están traballando de unha maneira ilegal e incluso nos están como provocando a nós. A nós ahora mesmo nos dixeron que estaba todo en mans das administracións. Tratamos de estar calmados e a ver se isto se soluciona ou polo menos que haxa unha igualdade de condicións para todos. A imaxe que se viu na prensa foi a movilización de 2 vehículos, pero bueno, poderíanse mobilizar 30. É dicir, non solamente hai 2 vehículos que son reincidentes, hai máis de 30 vehículos que non solamente traballaron pola mañán, que foron captados aquí no IFEBI, sino tamén no casco urbán, onte pola noite tuvemos queixas de compañeiros en donde os propios VTCs, estes que traballan para Uber, saltaban as normas de tráfico, é dicir, campaban as súas anchas, eles aproveitan a nocturnidade e a alevosía para poder traballar. Teñen que facer eso porque fan un traballo que é noso, eso non pode ser. Ademais que métense na ciudad como se fora todo deles. E ainda ás veces ainda che meten un coche encima cando vas tú cargado, ainda che meten un coche encima. Pero vamos a ver, que estamos? Que ellos no cumplen la normativa, pues está el ayuntamiento, está la policía local, está las autoridades. Nosotros tenemos que trabajar, hacer nuestro trabajo mejor posible. Cuanto mejor lo hagamos, mejor va a salir todo. Yo, como soy taxista, yo no sé de nada. Yo solo sé de trabajar y hacer mi trabajo. Lo único que sé lo demás, que la gente que lo sepa, que lo arregle. Parece que a cousa pa foto e o demais non importa. Ahora siguen traballando todos como si nada. Onte levaron 3 ou 4 e hoxe siguen traballando todos, levarán outros 2 e o resto de anos seguirán traballando igual. Os están traballando. Moitos están traballando sin ter a matrícula azul, mismo que a matrícula E blanca. lo que nos dicían os taxistas de Vigo, antes de chegar ao resumo informativo, un aplauso para vos, para a rapazada de Ribeira, para Óscar e Pilar. Temos outra profe máis. Moitas grazas, María, diciré, por favor, que vimos tamén con María. María, sai aquí tamén. Que tal María? Non dixemos nada de María, portase ben. Sí, portase ben. Maravillosa, a mellor. A mellor. María mellor. A mellor profe, din por aquí. Rapazada, pide cando que irades, que tedes a vosa casa aquí, en Ribeira. En Ribeira, sodes de Ribeira, pero aquí en San Marcos tedes a vosa casa. Se alguén quere repetir no segundo pase. Moitas grazas. Un bico, grazas, compi. Veña. Chao. Moitas grazas. Sí. Tu avó é unha muller moi inteligente. Grazas, Pilar. Quedamos neses 30 segundos, Susanares, en Vigo, con esas reaccións dos taxistas e esperando que a ver como se resolve tamén a situación nos días que dure Conxemar. Bueno, máis ou menos podemos, como resumo, perfecto. Chegamos ao resumo informativo, imos ver o que está pasando por Galicia e o mundo.